Ola, que tal? Aquí estamos. Hoxe vamos a asar uns xurelos, non todo vai ser caracoles e todo vai ser peixes deste de terra. Vamos a asar uns xureliños que é un lujo pois ter así un xardín para poder asar xurelos, ter uns irmáns que teñen un barco que me regalaron uns xureliños e ademais regaláronme carbón que encontraron a unhas 40 brazas de fondo. Pois nada, vamos a asar os xurelos e temos as ascuas aí e os xurelos. E temos tamén a Tigris esperando polos xurelos. Bueno, e xa está, xa fixemos unha fuente de xurelos. Xureliños do pirata. Aí estamos. Xurelos que vamos comer agora máis Lola, así que viva a Costa da Morte e viva os seus produtos.